O Nadal en Cambados vívese no Salón Peña. Aquí o Concello instalou diversos hinchables para o desfrute de toda a rapazada da vila. Ademais, durante estas festas do Nadal, neste mesmo espazo vanse celebrar diferentes obradoiros infantís. Temos unha zona de ocio aquí preparada para que os pais e nais poidan traer os pequenos nas súas vacacións de Nadal para que disfruten un pouquiño e tamén aproveitar para facer recados. As actividades do Nadal en Peña son de balde, poderase gozar delas ata o vindeiro 5 de xaneiro. Estarán abertas do día 22 ao día 4 de xaneiro, de 11:30 a 1:30 pola mañán e de 4:30 a 7:30 pola tarde. E os sábados estará aberto de 11:30 a 1:30. É totalmente gratuito, o único requisito non deixar só os pequenos. A rapazada, por certo, leva semanas gozando do espírito de Nadal grazas ao concurso de postais que organiza a Asociación Cambados Zona Centro e co que colabora o Concello. Os gañadores desta edición xa recibiron o seu premio, un lote de libros para poder ler durante as vacacións. Pois a elaboración do debuxo, definición de espacios, cores, un pouquiño, bueno, que represente Cambados, sobre todo o que facemos gústanos que representa a vila cambadesa, e a verdade é que é maravilloso que os nosos peques que teñan tan presente pois as nosas zonas máis emblemáticas, por decirlo de algunha maneira. No certame de postais participou a rapazada de primaria dos colexios públicos cambadeses.